Mais un ano, xeareiros e xeareiras galegas organizou este xogo da selección galega totalmente autoorganizado, sen depender dos medios de comunicación, sen depender do veto da Xunta, do Partido Popular, nin de ninguén, só ca axuda de todos, de vós, de nós, que fixo isto posible mais un ano. O deporte sirve de camiño para o encontro entre dous povos amigos que queren afirmar o seu dereito a sentirse orgullosos de seu e ser libres para asumir as súas responsabilidades na construción dun futuro xusto e venturoso. Uns e outros, galegos e saharauis, saharauis e galegos que tanto ten, somos povos pequenos en número, pero grandes en espírito. A todos e a todas, aos seus defensores e activistas, aos seus presos e detidos, aos seus desaparecidos e mortos, queremos invocar hoxe aquí na espera da súa esperanza, do seu descanso e repouso nunha patria liberada. ¡Viva el pueblo galego! ¡Viva el pueblo saharaui! Contactamos con la Asociación de Solidaridad Galega con el pueblo saharaui. Nos responderon positivamente, isto foi o que nos levou a escoller o Sáhara, porque, de novo, igual que o ano pasado con Palestina, é un pobo que tamén aí pois, non ten aí representación, non ten o seu propio goberno, non ten o seu propio país, igual que nos acontece a nós, igual que acontece con Galiza, entón pois, queremos aí solidarizarnos cos nosos, con pobos que acontece o mesmo que o noso aí. Os sentimentos o límite da realidade. Levémolo. E se queres ser libre, móvete. Ilusionate. Dende xeareiros e xeareiras galegas sempre exiximos xustiza para Ezequiel. E volvemos a facelo máis unha vez. Queremos xustiza. Agradezco vos este xesto, bueno, disfrutade do partido que ten boa pinta, fai moito frío, xa vedes que aquí en Teo non andamos con coñas, e nada, pois eso, moitas gracias, bueno, que ganemos nós, non? Disfruta, mezclate con esta música e pírate de ruta donde queiras. Non hai fronteira establecida nin meta. Pois sabedes que no deporte, como en tantas outras dimensións culturais, o masculino e o femenino pois asumen valores bastante distintos. A predominancia do masculino neste mundo ten raíces históricas, culturais e políticas. Raíces que nós non comportamos nin defendemos. Hai mulleres no atletismo, no tenis, no básquet, na luita e tamén no fútbol. E así un longo e interminable etcétera. As institucións públicas e privadas parecen non querer saber, mas nós, como un exército silencioso, mas imperbable, continuamos aquí, berrando polo dereito ao noso recoñecemento. Este ano, outra vez, volvemos a ter problemas, volvemos a ter ben claro quen é o noso inimigo que trata de impedir pois, que celebremos este xogo. Este caso foi a Guarda Civil, especialmente, que se adicou a presionar o Concello, a presionar a persoas aí relativas a, ou pertencentes a xeareiros galegos para que non celebrásemos as nosas xornadas. Mesmo minutos antes de que saíra a nosa manifestación que estaba concedido o permiso para realizala, pois non querían deixarnos sair.